A exposición Naturas é unha recopilación de obras do último ano, obras sacadas do entorno onde vivo. Hai como dúas liñas de traballo, unha máis paisaxística, de montes e campo, e outra como máis abstracta, adicada ás augas. Desta primeira parte da exposición arrancaría con esta obra que é a Poda dos Vimbios. A segunda parte da exposición é unha parte máis abstracta, xogando cas formas que a propia auga ofrece xa en si mesma como obra abstracta. Se a abstracción está na natureza, só hai que aproveitar o que ela ofrece para trasladala ao lenzo. Augas e peixes do estanque da miña casa inician esta parte do traballo, para despois seguir cos reflexos e as transparencias dos ríos, Tambre e sobre todo Ulla. É un río onde eu vou moito. Ás veces o campo de visión é como máis amplo e aberto, e outras este campo péchase como querendo mergullarse no fondo do río. Expoñer neste espazo deume a oportunidade de presentar a colección facendo un traballo de escaparatismo. Para levar a cabo esta montaxe, o único que fixen foi traer un anaco dese estanque que está representado en algunhas das pinturas e un pouco de vegetación dos camiños que percorro a diario buscando as localizacións que despois se trasladan ás obras. Trouxen follas de carballo, trouxen vimbios, trouxen castaños, trouxen as castañas do castiñeiro, bueno, e fieitos, un pouco de todo. Esta obra de escaparatismo complétase con un vídeo de fotos dese entorno e un par de poemas que moi amablemente escribiron para dar o seu punto de vista persoal os escritores Elena Villar Janeiro e Marcelo Safores.